Expertos en cuidado capilar poñen o foco no cuidado do coiro cabeludo e o cabelo no verán. A principal recomendación para non danalos é lavar ben o pelo despois dun baño no mar ou na piscina para eliminar a salitre e o cloro. Verán, baños no mar, chapuzóns nas piscinas, todo isto pode ocasionar danos no pelo, polo que os profesionais dos salóns de peiteado teñen a clave para manter o cabelo san e no mellor estado posible. Un dos puntos a ter en conta é o cuidado do coiro cabeludo. É o cabello no verán, porque tanto a salitre como o cloro son nocivos, completamente nocivos, incluso para cabellos que están mechados, para cabellos con color, date conta que iso todo hai que cuidarlo moito, hai que mantelo, porque se vas á peluquería e despois non mates na casa, non faz nada. Mesmo te collemos outra casa, unha casa completamente vegana, moi ben, é holandesa, era de farmacéuticos, e o primeiro de todo, cando sales da agua do mar, é levar, si podes contigo, unha botella de agua mineral, botala, e sempre, cando chegas á casa, lavarte cun champú purificante. Xa que é imprescindible eliminar calquera resto de salitre ou de cloro. Salitre, o que tens é que limpala moi ben, e mascarilla, sempre utilizar champú, despois mascarilla, e para sellar a mascarilla, acondicionador, sempre, porque o acondicionador solo non fai nada, e a mascarilla sola non fai nada. Hai que utilizar as tres cousas. E despois no cloro, si que hai que ter moito cuidado, hai que entrar sempre con protección, con sprays de protección, sprays térmicos, e sempre utilizando cousas que sean o máis natural, o máis respetuoso que sea posible para o cuero cabelludo, tanto para o cabello. Afirma que no seu lugar de traballo sempre conciencian as súas clientas da importancia de cuidar o pelo no verán, sobre todo para evitar danos e que o traballo feito no salón de peitado se manteña no tempo. En todo o que teña que poñer na casa, explicarlle o ben explicado, tampouco é vender por vender, pero que sean conscientes de que teñen que utilizar as cousas para que este bonito. Eso, cuídalo moito, sempre protector térmico, sobre todo na playa, que leve unha botella de agua mineral, antes de meterse na agua, incluso, que antes se equivoquime, botar e mascarilla. E pois, cando cheguen á casa, un champú clarificante, unha mascarilla e un acondicionador por encima. Punto. Ten que o traballo que realizan as profesionais debe de ter continuidade nos fogares, algo que as súas clientas cada vez cumpren máis, e sinala que no verán incrementase o volume de traballo. A xente de semana en semana ven igual, pero despois a xente sale máis, a xente tardea, a xente vai á festa, e a xente quere estar preparada. Quere estar guapa, é o que hai. Aínda que leve os seus rizos, pero con espuma, cuidados, e ben, a xente quere estar preparada. Este ano, incluso para bodas e para todo, a xente, moita sencillez, moita onda, o pelo moi bonito, con moito brillo. O que queren a xente é pelo con moito brillo e moi cuidado. A verdad que non te creas que... Bueno, hombre, a ver, hai traballos que sí, pero o normal é vámonos á naturalidade. Este verán para cerimonias o máis pedido está a ser A naturalidade. Os semis, unha cola ben bonita con as ondas, e despois para o día a día, un corte que che vaya co teu pelo, que non te teñas que estar complicando a vida, porque no verán é para disfrutar. E non estar pasándote planchas recomendámolos o menos posible no verán, o menos posible, canto menos lle den calor, moito mellor.